Antes de nada, darvos a benvida aquí a Areiro, a Caldesa, a Concelleiro, e como na Asociación de Mulleres Rurais, pois a este curso de TEC. O TEC é espectacular. E agora, non probaxedes aínda, non? Sí. Sí. É espectacular. Nos queremos desde a provincia de Pontevedra e da Diputación que a Camiña sea un motivo de descentralizar o turismo, porque cando florece, é realmente a partir de outubro, é dicir, cando non hai xa turistas, é ser un reclamo, non estamos traballando. Neste mes de maio vamos ter noticias importantes, para facer algún jardín de excelencia para que sexa un reclamo turístico. Vamos a facer 61 camelias, xa temos feitas 40, non? 45. Esperamos que no verán, a finales de verán, podamos ver, estamos ter... Estamos esperando por la dicha. Claro. Vamos a facer unha registrada co seu nome, vamos plantar unha en Sotomayor e outra regalarlla a cada concello para que estea registrada, solo haya ese tipo de camelia individual por cada concello. A provincia de Pontevedra e Areiro é un referente a nivel nacional, a nivel de moitos países que veñen a preguntar e aquí fan analíticas, tratan as plagas, é dicir, fan casi de todo. E ainda que Areiro son a camelia, é moito máis que a camelia.